Partido Socialista e Partido Popular levarán ao pleno do mes de xuño do Concello de Ourense unha moción conxunta para instar o Goberno municipal a executar de maneira urxente as obras de acondicionamento necesarias no Centro de Información Municipal ás Mulleres e adoptar o compromiso de manter a súa sede en dito edificio, ubicado na Rúa do Ensino, no barrio do Couto. Unha iniciativa que chega despois de coñecer nas xuntas de área do pasado 14 de maio que o Goberno municipal ten a intención de pechar de maneira inminente e definitiva o CIM e trasladar as súas traballadoras aos despachos do edificio municipal da Praza de San Martiño pola existencia de altos niveis de gas radón. Populares e socialistas entenden que as obras que hai que cometer no CIM son unha excusa para desmantelar un servizo máis de atención á cidadanía de Ourense, sobre todo cando son máis os edificios afectados neste momento por altos niveis de gas radón, por exemplo, o de urbanismo, para o que non hai ningún plan de eliminación. Neste senso, ambos os dous grupos poñen de manifesto que a atención ás usuarias do CIM precisa dunha privacidade e confidencialidade que non terán no emprazamento proposto polo Executivo. A do SOCIM, tamén o Programa Asistencial para Mulleres, na súa maioría vítimas de violencia de xénero, o Programa de Conciliación Banco do Tempo, o de Conciliación Coeduca, o Proxecto Convívere e o Programa Nexus, entre outros. Lamentan, por outra banda, que neste caso concreto o BNG non se quixera sumar á iniciativa conxunta ante a necesidade desa fronte común, que entenderán será unánime na vindeira sesión plenaria.